Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe está con nós Daniel Martínez, que é o presidente da Asociación Máis que Parchís de Vilanova de Arousa. Bos días, Daniel. Bos días, gracias por a entrevista, a posibilidade de, darnos a conocer un pouquiño. Eso é o que intentamos, pois coñecervos un pouquiño máis. Contame como xurdiu Máis que Parchís e cando? Pois mira, xa vamos desde o 2016 que montamos a asociación, e como outras moitas dun grupo de amigos que nos gustan pois estas lides, xogos de mesa, videoxogos tal, e a verdade é que a min, chamoume a atención nunha publicidade que me apareceu un xogo que era Juego de Tronos, basado nas novelas de Martin, sí, de xogo de mesa. E dixen, vaya, isto que ti dis, xogo de mesa, Monopoly, Cluedo, Parchís, xa para os profesionales, o Risk, son os máis conocidos. Juego de Tronos, compreino, e a verdade que, aí empezou todo. Gustou? Se foi o desencadenante de todo. Gustoume un montón, puxeno na mesa pos amigos, e despois dese xa veu outro, e logo outro, hasta que, o problema que temos con estes xogos de mesa modernos é que é moi difícil conseguilos. De feito, hasta fai pouco, sempre intentei comprar en tendas que estaban en Vigo, en Coruña, pero a maior parte das veces tiña que ser todo por internet. Claro. Todo por internet. Ahora, gracias a Dios, temos aquí unha tenda xa que, máis menos, ten algún que outro xoguiño que é interesante, e, xo podes adquirir no comercio local, que houbo. Pero hasta ahora, destas viaxes a Vigo, sí que entrei en contacto con moita xente deste mundiño, con tiendas especializadas, con clubs, asociacións, e foi cando me animín a, vou a montar eu algo aquí, porque aquí na zona non había nada que se lle parecera o tema, e aí montamos os 4 amigos, e, hasta o día de hoxe, que realmente ahora xa cos pequenos de por medio xa, a cousa flojeou un pouco, pero, seguimos tendo de vez en cuando algunha que outra chamada de xente nova que está interesada polo tema dos xogos de mesa, que é isto, non, de xogos de mesa, que jugáis al parchís? Claro. Pois non, menos parchís temos de todo. Sí, non? Que, por certo, tuve que comprar un parchís porque veu unha señora de 80 anos que quería xogar con nos o parchís. É verídico, fui a comprar porque non tiñamos, e a señora pensou que aí se podía xogar o parchís. Home, polo nome, claro, diría curioso, polo menos parchís saberá, por claro. eso, como anécdota, non? Pero sí que, así foi como empezou todo, non... E ti cantos xogos, non sei se sabes, cantos xogos tes? Telos Sí, contabilizados? mira, neste momento na asociación, os xogos son a miña colección Son teus, personal, claro, porque evidentemente por logística non é viable, pero teño uns 280 xogos neste momento da miña colección que sempre estuveron a disposición de todos os que quixeran probalos, porque para mí solo tamén sería unha pena. Claro. Pero sí, son poucos, Son créeme. poucos? Sí, falando como nos movemos neste mundillo destas asociacións, son poucos. Hai xente que xa está nos 1000 e algo. Onde os gardan? Porque hai que ter moito espacio para gardalos, non? Ves, e aí ven o segundo punto, o problema da logística que che comentaba. Mentras ao principio teño, o fallado da miña nai está, te podes imaginar, hasta arriba de estanterías. Pero cando hubo un momento, fai 6-7 anos que tuvemos un local en Vilanova, aí desplacinos todos. Entonces, foi o mellor momento, porque unha vez que tes todo o material é moi fácil que alguén entre a preguntar e o invites a botar unha partida de calquer cousa. A día de hoxe, eso non é viable, porque aínda que si temos colaboración do Concello en que nos deixa unha Casa Cultura, implican que te fas o macuto e o levas, e logo recolles e te vas. Claro. É dicir, é imposible quedar con nadie, concertar unha cita, invitalos a ver, porque realmente non tes un local propio. Xa o maior noso hándicap neste momento, ter un local onde poder dicirlle a calquer persona que este interesada, oye, pásate por ali, mira, isto é o que facemos, é un ocio alternativo, non sei,
nos xa, coeda que nos movemos todo o grupo de amigos, xa pasamos a época de salir, de discotecas, e agora realmente apetece moito máis o quedar e botarte pois 2, 3 horiñas cun xogo, falas, charlas, bueno. Entón, agora a xente que se queira chegar a vos, onde ten que dirixirse? Normalmente o meu teléfono é o que está en internet, a xente pois me suele mandar whatsapps ou unha chamada, oye, mira, tal. Que pasa eso? Normalmente que solemos quedar ou quedamos, facemos unha quedada na Casa de Cultura e lle digo que veñan, ou senón realmente moitas veces teño quedado en cafeterías para conocer xente. Temos xente de Asturias, que traballa por aquí pola zona e se puxo en contacto con nós. Bueno, vas conocendo xente, que eso me parece tamén algo moi positivo, é que conoces moita xente. Quitando o noso grupiño que éramos, a día de hoxe podo dicir que unhas 20, 30 personas novas conozco, gracias a unha chamada de teléfono. Oye, os dedicáis a isto? Sí, va. Pero non son socios como tal, non pagan unha cuota Non, ni nada, non? xa che digo, no momento en que tuvemos un local sí que se planteou máis que nada para manter o alquiler que se pagaba, poñer unha cuota. Neste momento non hai unha cuota como tal, porque xa che digo, non temos tampouco un local para poder decir, oi, pois fai falta unha cuota, que bueno, que no seu momento tamén era irrisorio, porque eran só 5 euros que pagábamos, e nos daba para o local, pero bueno, por circunstancias da vida, ese local o propietario vendeuno, e nos quedamos huérfanos de local. Pois aproveitamos tamén para se alguén ten un local en Vilanova... por favor, en Vilanova, hasta en Vilagarcía tamén me vale. Se alguén dispón un precio módico, estaríamos interesados en barajar esa posibilidad, porque para min é imprescindible. Vexo sitios que eu teño un montón de amigos feitos alá en Vigo e en Coruña, e todos coincidimos no mismo. É imprescindible ter un sitio onde facer a tua actividade. Donde podes citar a xente para que a xente, ou que pase pola calle e mire, porque, bueno, non sei, é un ocio un pouco desconocido, vai entrando pouco a pouco, xa mellor todos conocemos xa o Catán e o Carcassonne, pero non fai tanto, eran desconocidos, mira que levan 20 e pico de anos entre nós, eses xogos xa son, bueno, ou máis anos, pero nadie os conoce porque realmente non tes onde adquirir eses xogos. E pensas que mellor hai esa idea de que os xogos de mesa son aburridos ou son para nenos? Pode ser, mira, pode ser. Sempre conto unha anécdota, decir, a min, no seu momento, o primeiro evento que organizamos como asociación foi ali en Vilanova, na Casa do Mar, e, alguén comentou tal, hai que ser friki. Que mal usado, non? Porque non estás entendendo que isto non pode che gustar ou non. E o bo desto é que, ainda que penses que son pa nenos, son xogos que a maior parte deles, polo menos que teño na miña colección, a edad recomendada é a partir de 12-13 anos, por temática. Que diste, home, pa nenos non son. Tamén os teño, non? Porque tes que abarcar a todo tipo de público, pero créeme que quen pense que son aburridos non se puxo diante do tablero de Némesis emulando a película de Alien. Non se puxo, é dicir, porque o vives. Ese momento onde levas a Ripley e te estás movendo escapando do Alien, e aparte os xogos veñen acompañados da súa miniatura deste tamaño, dun bicho que dices tú, non, aburridos, a máis de todo. A mí agora me aburrou Monopoly, eso sí. Bueno, porque xa é máis... Claro, ahora sí, ahora reconozco que sí, pero bueno, para que non conoce, debería de probar. Como me pasou a min, e a moitos que conozco. É solo probar. Tes algún favorito? Por supuesto, xa che digo, o meu primeiro xogo, Sigue sendo de Xogo de Tronos? O Xogo de Tronos é o meu favorito, pero tamén está moi cerca o Battlestar Galactica. E agora, últimamente, o Doom. O Doom, máis que nada, o Doom, que non sepa, se alguén non veu aínda a película, a trilogía de Doom pode vela, pois o xogo é exactamente o mismo. Podes asumir o control da casa Atreides, dos Harkonnen,
e faz exactamente o mismo que na película. Peleas, consigues especia, é que é tal cual a película, é dicir, nadie me pode dicir que eso lle parece aburrido. Non, nadie. O Battlestar o mismo, é unha serie moi conocida dos 80, é dicir, tes que facer eso, intentar escapar dos Cylons e que chegue o maior número de naves a destino. É dicir, nadie se pode aburrir con eso, de verdade, en serio, non, nadie. E notades máis afluencia de xente ou máis chamadas nalgúna época do ano? Porque penso, ahora que empeza a chuvia, que xa non se pode salir tanto da casa, que non se pode facer tanto fora, a xente pensa máis no xogo de mesa ou non? Sí, non che podría dar ese dato en concreto porque non teño tampouco unha afluencia de chamadas que digas, tío, estás todo o día colgado o teléfono. Non, home, perdón. Depende, tanto nos chaman. En inverno, desde logo, é máis fácil quedar coa xente. É máis fácil, porque, bueno, evidentemente, ás 8 da tarde e de noite, e un fin de semana, chovendo como está, é moito máis sencillo. Ahora, canta máis xente tuven foi no verano. Nos veranos que tuven ese local, botábamos hasta as 4 ou 5 da mañán. Caramba. Partidas hai xogos que se prestan a eso, Sí, a partidas así moi largas. Sí, e de moita xente. O xogo que máis teño de feito é a cuarta copia que compro, porque se foron desgastando, é o Hombres Lobo de Castronegro. Temos xogado 22 personas ao mesmo tempo. Eso é brutal. Realmente plantealo, dicir, un xogo de mesa? Sí. Hai un grupo de homes lobo, un montón de aldeanos, entón o objetivo dos aldeanos é descubrir os homes lobo antes de que estes, pola noite, os coman. Hai un de nós fai de narrador e vai gestionando todos os tempos da partida, pois é de día todos abrimos os ollos e votamos a ver quen é. Faise de noite, todo o mundo cerra os ollos e o narrador vai despertando os personajes. Pois desperta a vidente, a bruja, desperta os homes lobo en silencio pois deciden a quen van a matar, indicanlle o narrador toca o personaje en concreto, ese personaje morre, todos abren os ollos e di que está pasando aquí. Xa hai un máis que morreu. É moi divertido para grupos grandes. E aí, a fragedad, miña filla ten 6 anos e xoga os Homes Lobo de Castronegro. Claro, iba che preguntar polas idades da xente que se chega, hai de todo un pouco. Edades non hai, porque se che digo, a miña filla ten 6 anos e xoga, son os xogos unha vez que lle colles o tranquillo a mecánica, é máis por temática. Home, a miña filla non a poño xogar o que che falaba o xogo de Alien, máis que nada por temática, porque, bueno, ao final son nenos de 6 anos, de 5, pero un xogo de cartas, perfectamente. Este que hai que discutir polo día de a ver quen é o home lobo aquí. Miña filla é un fenómeno nesto. Sí, flipas e descubres, me encanta o Homes Lobo de Castronegro, porque descubres como a xente é capaz de mentir, pero tan creíble que distí, no. E ao final dixo, pois era el hombre lobo. Que pasa? No, de verdade, descubrí moitas veces ese xogo é brillante para eso, ves a xente como reacciona, é moi bo. Non sei se algunha vez hubo alguén que tuvera mal perder, porque nestos dos xogos hai que tamén saber perder, non? Sí, claro que hai xente, sí, teño moi cerca, a miña parexa, moitos xogos non lle gusta xogar polo feito ese de que non lle gusta perder. Sí perde, pero como ela di, gustalle perder, non que a vapuleen. Claro. E hai moitos xogos tanto de apostas, de gestión de recursos, de colocación de traballadores, que se non fas ben, se non te organizas ben, é moi fácil que, perdas de moitos puntos de diferencia. Iso non leva ben, sí, nese punto xa é complicado, pero bueno, que o leva ben, sí. E lle gustan moito os xogos de cartas, son máis rápidos, pero bueno. Supoño que tamén é interesante esa mezcla de que poden xogar nenos con xente máis maior, eso será moi enriquecedor, non? Para os nenos e, bueno, para os maiores. Que sí, por outro dato anecdótico, a miña pequena, démonos conta de que sabía ler, porque teño o xogo Jumanji, creo que todos conocemos Jumanji. Bueno, pois teño o xogo de mesa e o darlle no domo central,
pon un mensaje, bueno, pois un día cheguín a casa, papá, jugamos, vamos a xogar, doulle, empezou a ler, dixeu, é anecdótico, non creo, pero é o bonito desto, non? Dicir, de que ao final poñerlle ao neno un xogo onde ten que ler unha carta, onde lle pongo que ten que facer esa carta, bueno, pois ao final tamén lle estás axudando a que, e sobre todo, a pensar, o coco, porque moitas veces a estrategia é moi importante, non é só xogar cartas, vamos xogar a escoba, non, tes a estrategia de que voto agora, porque se voto esta, podo votar outra carta. Con miña filla xogo, sin problema, quitando estes xogos que xa son un poquinho de adultos, sí, sin problema. Claro, axuda a que se concentren tamén, a que estean focalizados nunha cousa durante ese período de tempo, non? Que hoxe costa tanto nos nenos. Claro, e de feito tes xogos que están moi enfocados tamén para nenos. Por exemplo, o laberinto mágico, tes un tablero totalmente liso e diáfano, con un peón que ten debaixo unha boliña de acero e ten un imán. Que hai por debaixo do tablero? Un laberinto que ti montas con as losetiñas de madeira, móntalo, daslle voltas ao tablero para que non se sepa e empezas. Que tes que facer? Tes de que ir movendo e acordándote do camiño, porque cada vez que te moves ao pasar por un muro imaginario, cae a boliña, pum, tes que volver a empezar. Eu non son capaz, miña nai tolea con ese xogo, sin embargo, a pequena é increíble, é dicir, é o ir acordándote dos pasos que das nun tableiro que non tes nada, simplemente os dibujos dos camiños que poden ser ou non. Me parece increíbles. Hai moitos xogos que son para... Pensas seguir ampliando a colección? En que ahora, supoño que xa o pensas un poquinho antes de comprar un, non? Mira, é mellor... Sempre me digo na casa, é mellor non botar conta dos cartos que teño aí invertidos, porque podo dicir que teño xogos de 10 euros e outros de 140, 150 euros. E máis, que non vou mencionar para que non se enteren do que me costan. Pero, sí, é unha inversión grande, pero, como sempre digo, pero ao final é o meu legado á miña vida. Tome aquí, tes a miña colección de xogos, é dicir... sempre vou ir a comprar xogos, porque sempre sale unha novedad, estás nun mundillo, sempre agora sigo un montón de canales de YouTube, de creadores de xogos de mesa, e ao final, novedad que sale, pois mira, pois saleu este xogo, pois mira este que mecánica tan chula trae, bueno, pois sempre vas adquirindo. Que me veña aquí a Villa García, me dou unha volta por Villa García, vexo algo que me interesa ou que vexo que pode ter, sempre o compro. Eso non podes escapar de aí. Bueno, é a tua afición. Sí. Xa para ir rematando, quería preguntarche se tedes en mente algún evento, porque me comentabas que fixestes algún encontro, non sei se ibas facer algo próximamente. Esto dos eventos a veces aparecen e a veces non. Xa che digo, levamos feito 2 ludos al NES, e montamos, xa tamén fai 7, 8 anos, un satélite do Campeonato de España de Pandemic. Puxos en contacto con nos unha editorial grande, de Vir, increíble, me chamou por teléfono tamén, dixi, hola, nos mandaron material e montamos un satélite que chamaban eles para a zona Galicia. Fixémolo en Vilanova. Ganaron dous rapaces de Pontevedra que se foron a Granada con todos os gastos pagos ao Campeonato de España, coa posibilidade de ir a Alemania a xogar o Campeonato do Mundo. Diste, hai Campeonato do Mundo dun xogo de mesa? Pois hai no, eu tampouco sabía, pero hai no. Organizar, primeiro, hai un montón de problemas logísticos, sempre o digo, organizar algo necesita tempo e que teñas colaboracións. O segundo Ludos al NES, o primeiro foi ali en Vilanova para probar, o segundo xa foi no centro comercial aquí, centro comercial Alousa, tamén costou un imperio, porque ao final explicas isto a xente e realmente di, pero que vais a hacer? Claro. Non será rol, non, porque claro, non será rol, non, a ver, non, tes que un poquinho, creo que eso, que máis costa?
Ao final desanima, mostrarlle a xente, tanta complicación desanima. Claro, e ao final terlle que explicar seguido a xente, oye, non, mira, que isto non ten nada de malo, isto é un ocio alternativo como pode ser calquera outra cousa. Bueno, incluso nas institucións, cada vez que, teño petado moitas portas, Pía García, Cambados, Vilanova, hasta Chiguín a Meis, e todo o mundo é reacio. Asociación de que? De xogos de mesa. Pois non é tan... Non é tan... Claro, distí. Sempre, por desgracia, sempre a min... é que... Podes solicitar horas en calquer... Sí, claro que podo. E gracias, non? Que me deixes. Pero realmente, para a miña actividade, ter unhas horas nunha casa de cultura ou un centro cultural non me soluciona moito. Si me permite organizar unha queda con moita xente, en vez de ser na casa de alguén, pero non podo, non son capaz de poder, por exemplo, dicirche, oye, vente por ali, e se che mola, pois, estamos aquí sempre. Facemos, pois, pola mañá xa non se pode, porque se traballa, pero polas tardes, pois, se pode quedar. Claro. Ahora non tedes ningún horario, ningunha cousa establecida? Non, ahora é, como poderemos dicir, é o abandono máximo. Pero bueno, se che digo que sí que seguimos quedando e a actividade facémola, pero un pouco reducido. Más que nada porque a xente nova que me chama, pois igual tampouco pode, porque ao final estás dicindo, pois sí, vente á Casa de Cultura, non sei que, eu me entendo... Mo confirmou a rapaza esta de Asturias, me dixo, a verdad es que me pareceu un pouco raro. Sí, seino, porque claro, ao final non é, mira, estamos na calle tal, número tal, co seu carteliño, non temos. E me parece o máis importante. Sí, pois agardamos que, porque non, para este ano que entra, que consigades un localciño, unha cousa para estar máis fixos ali, non? Ojalá, é dicir... nadie me iba a decir a min que hoxe iba a estar aquí sentado. Bueno, pues... Fíjate, as cousas van pasando e ojalá pues, pase que volvamos a topar a oportunidade de topar algo asequible que nos permita, pues, polo menos, dar a conocer un poquinho máis este mundo. E unha vez que o des a conocer, tamén será moito máis fácil organizar outra vez cousas. Bueno, pois... Porque tendrás xa parte da logística que é xente implicada para facer cousas. Bueno, pois iso vos desexamos, Daniel, que chegue. Pois moitas gracias, moitas gracias. Gracias a ti por viros ata aquí. No, gracias a vos por darme a oportunidade, vamos. Estou nerviosísimo porque esta é a primeira vez que me pasa. Esta é a primeira vez que me pasa, pero bueno, pois moitas gracias pola oportunidade. Gracias a ti e gracias a vostedes tamén por estar aí. Vémonos na próxima entrevista.